Benvidos a Todo Mal, o programa que se fai de Pascuas en viernes. Cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo cara para arriba. Vou escoitar a doce enorme falar de paridas. Todo mal, não para de chover em Galícia. Todo mal, quero me matar. Pillástelo? No. De Pascuas en viernes, porque hoxe é Venres de Pascua e facemos o programa hoxe que é Venres de Pascua, como se soa dicir, de Pascuas en Venres. É un chiste de Twitter. Non che gustou? Malo. Non che gustou? É que levo tanto tempo sin facer o programa que teño que ir a Twitter a buscar os chistes. Anda, eu conozco xente que fai eso e non parou de facer programas. Pois é, de Pascuas. En viernes. Como estamos en Pascua. Vouche facer outro chiste de Twitter. Esto será Semana Santa, pero yo no lo soy. Yo Santa no soy. Bueno, non sei, algo así. É un chiste así máis ou menos, aproximadamente así o chiste. Ahora busquei tía gracia. Será Bueno, Semana que Santa, pero yo soy una puerca. Sería ese, ¿no? deberíamos dar unha mensaxe. Queridos chicoritas, sentimos mucho, moi mucho, haber estado ausentes todo este tempo. Foi por unha boa causa. A causa é que tiñamos ganas de ganar cartos. Pois non nos saleu. Pero máis que nada, entonces tiñamos moito traballo e non nos apetecía vir aquí a gravar os días que tiñamos libres. Bueno, días libres... Libres días ti, cabrona. Días libres tampouco tive, porque estuvemos traballando Vaiche un 20 e pico días seguidos. Vaiche cantar. Veña, fai ti a túa mensaxe. Vaiche encantar, xa verás. Pero teño que estar de acordo, quédate todos. Coita. La reina y yo... qué malo. Sí. La reina y yo imos pedir disculpas por estar tantos días sin grabar. Sí. Gustaríanos non ter 3 traballos para poder vir aquí a gravar e ser felices todos xuntos, porque o que nos gusta a nós é facelo todo mal. É verdad. Outro día vin aquí a nevera a buscar unha cervexa e emocionei-me. Si, pero será porque tiña moita gana de cervexa. Ai, Dios mío, que rica e que fresquita. No, porque dixen, ai, Dios mío, canto tempo hai que non vimos aquí. Bueno, pois eso, que todos, cando lle ao gallego lle din, mira, que toma moito traballo, e dinxe, que me vas a contar, chico? É o que din eles. Pois eso. Xa sabedes o que é. A vida é dura. Levamos 27 días sin un libre. Sin un día libre, é verdad. Traballamos en fin de semana, podes ser máis esclavo. Máis esclavo que un camarero, é triste. Eu que fui un camarero, nunca non cambiéime para ter libre e non. Pois se o sei, a mellor quedábame, que polo menos tiña acceso a bebidas. Pois iso, que sentímolo moito e que de agora en diante esperemos facelo máis a miúdo. Non? Eso é correcto. Iso é correcto. Bueno, estamos de acordo, ahora vamos a empezar a estar en desacuerdo. Seguramente. Pero, bueno, por sorte, tuvemos tempo para preparar moitísimo o programa de hoxe. Hai unha caca. De que de moscas, pero... Creo que é de rato. Non creo que haxa ratos aquí, Dios mío. Haberá... No, porque os comen as culebras. É tal bicharío que... No, a ver, non preparamos tampouco este programa. Bueno, pero quixemos facer... Pero bueno... Decir, estamos vivos. Non somos graciosos, pero estamos vivos. É que é basicamente o que levamos facendo toda a vida, algún que outro. Non somos graciosos, pero estamos vivos. Exactamente. Así que hai que facer como estes que non fan a comedia, que se moven moito en plan rollo. Estamos vivos. Non somos graciosos, pero estamos vivos. Bueno, e é que temos algún contenido, Buenos días. Vamos, como se fóramos actores de Gin Toni. Bueno, que? Gin Toni. Xa que era que había dun gimnasio. Ai, Dios mío. Claro, é verdad, que triste era esa serie. Pois eles tamén... Bueno, entonces, que? Que di, buenos días. E dino así, parece que xa é un chiste. Sí, no, antes para facer chiste di, buenos días. E xa como, non chate aí. Teléfono. Vamos á piscina. E xa está, e así. Bueno, pero esa xente cobra, non. Así que venga, vamos. É verdad. Bueno, vamos a falar de algunhas cousas que pasaron mentras estábamos ausentes. Porque en Galicia pasaron cousas. Seguiron pasando cousas. Seguiron pasando sin cousas. nós. Eu vou dicir unha cousa. Moitas nas anotei e arrepíntome diso. Pero pasaron cousas moi importantes. Sí, é verdad. Hai que seguiran pasando cousas sin estar a persona. Tamén pensou que non iba a pasar Manuel Fraga. Dixo, cando eu non estea, isto vai cerrar, van pichar. Sorprenderías, don Manuel? E puxeron o seu nombre unha rotonda.
Ah, sí? A da Cidade da Cultura. Non lle gustaría a ela, porque nas rotondas podes ir para a dereita ou para a esquerda. E el só quería ir para un lado. Pero mira, unha rotonda que só ten salida á dereita. E depois para a esquerda ten un... Non hai salida. Prohibido. Esta é a rotonda do Manuel Fraga. Porque é a rotonda, É non? un cruce para a dereita, non sei. É unha rotonda que está ali antes da Cidade da Cultura. Ou será, puñerín o nombre á Cidade da Cultura de Fraga. Espero que non. Cidade da Cultura do Manuel Fraga e Iribarne. Ai, Dios mío. Non era fan da cultura. E ali vacunaron aos vellos todos. E despois xa podaron a moitos. Bueno, non me digas eso, que parece que estás en contra das vacunas. Non, pero moitos, por desgracia. Bueno, Morreron polo seu causa natural. Sí, pero eso mellor gustaba, eu don Manuel. No, el atópico os vellos que eran os que lle votaban. Podemos deixar de falar de Fraga e de meternos en charcos e falar de cousas. Quen sacou o tema de Fraga? Coita. Non lle temos nombre a pinturillas. Había que buscar un chama nombre. a... estás dicindo un muñeco do Deportivo que leva aquí desde que estamos nós aquí. Miña irmán, cando eu era pequena, bautizouno como Carolo. Non sei se me gusta, pero bueno. No, a verdade que non lle pega, a verdad? Porque ten así pinta de Kevin ou algo así. Sí, sí. Bueno, se lle buscaremos nombre a este. Os que Podemos chamar Jonathan como que me estafou. Vale. Johnny. Johnny. De feito, non había uns dibuxos que eran Johnny el Bravo. Johnny Bravo. No, Johnny el Bravo. Pode ser todo ser Johnny. Johnny el Bravo era un de Santa Coma, que estaba así a subir. Este vai ser Johnny el Bravo. Johnny el Bravo. Johnny el Bravo, cuidado con él, que che peta hostia, que che cambia, que che sintoniza o TDT. Unha patada nas espinillas que nin día. Johnny el Bravo. Bueno, Mira, de feito me teño hostia a virgen, arrancou a cabeza. pobreña, a Virgen descabezada ainda está aquí. Bueno, A ver, ya la céntrate. tiña na falla. Bueno, cousas que pasaron en Galicia na nosa ausencia. A primeira de todas é unha das máis importantes. Lenny Kravitz. Lenny Kravitz. Lenny Kravitz. Lenny, chamémoslle Que Lenny. estaba a fretería dos cravos, Lenny Cravo. Lenny, Lenny, que xa hai confianza, Lenny. Lenny, Leonardo. Lenny Kravitz falou en galego. Cuño. En gallego. Ostras. Porque foi a dar un concerto á Coruña, que xa é Ah. sorprendente. Pagabanlle, bueno. No, pero el pagabanlle por cantar, non por falar en gallego. Non lle puxeron o día das letras gallegas a Lenny Kravitz tampouco, Quero dicir, el pagabanlle por cantar e dixo, sí, pois voulle falar en gallego aquí a toda esta xente, me cago en Dios. Que pasa, que era na Coruña, mira, a mitad non lle entenderon. Pero isto tampouco é culpa de Lenny, quero dicir. Pois falou en galego Lenny Kravitz. Sí, señor. Sí, señor. Sí, señor. E gravouno moita xente, unha delas Fátima Pego. Ti dime que preciosidade. Se xuntou aí de repente unha mezcla extraordinaria. Bueno, Lenny Kravitz son pequenos e cantan ben. Son prácticamente lo mismo. Fátima Pego non é pequena, Dios mío. Ah, non? Mais ou menos teñen o mismo moreno, pero... Pois, que che parece, Pareceme impresionante. Impresionante. Lenny Kravitz falando en galego. Lenny Kravitz é este peludo. O peludo, que sempre leva gafas. Eu tamén, eu escutaba. Pero é así, un madurito buenorro. É un madurito buenorro que sempre leva gafas. Pase que sea Risto con melena. Igual, un pouquinho máis. Un poquillo me que vai, madurito. De cachondismo. No, a ver, haga broma. Risto Mejide non está bueno. Pois O que fala- non sei é como as atrae. Debese untar en miel. No, sabes, debese untar En pistacho. na colonia de Aitana e chama ás adolescentes. No, sabes por que Risto Mejide lle gusta a xente nova? Porque se unta en temacha. Que é o que lle gusta as influencers. Se van as de 20 en plan, ai que ben hueles. Bueno, estábamos falando de Lenny Kravitz, Ajá. que falou en galego e pareceume moi ben. A mí Porque tamén. aprendeu así en 15 minutos. Debeu estar vendo o bueno, dijo bueno. eu e digo, Bueno. esto apréndese. Diría 3 palabras, porque a xente le dou 50 anos en Galicia e ainda non sabe falar. Bueno, Hai xente cobrando por falar en gallego que non peta unha no sitio. mira, mucho tipo de cosas. Estás facendo moitas insinuacións e claro, vais a me escapar os nomes que estás pensando ao final. Así que déixate de rollos. A xente xa sabe, os chicoritas saben a quen me refiro. A unha persona solo? No, a moitas. Hai moitas. Bueno, pois Lenny Kravitz falou en galego. Que sí! Pero espera, que iso non é o mellor. E tocou en gallego a guitarra. Que sonaba como a muñeira de chantada. Claro. Estaría Non ben. lle soupo unha tonadilla. Despois,
Outra cousa que pasou en Galicia que igual... Imos cerrar de Lenny Kravitz. No, é que está relacionado. Pasaron 3 cousas que están todas relacionadas. Despois, hai unha noticia que igual non te enterastes porque non saleu en todos os sitios na televisión. Pero a mí o que me interesa é que nos mandou un chicorita que se chama Ouroal. Bueno, ese é o seu alias, digamos. Oural? Ouroal, o seu alcumbre. Conoso. Este é un chicorita primigenio. Un dos primigenios. Mais, incluso, porque xa andaba por aí na Telegaita. Pois mira, ainda é fan da Telegaita. Ou con Doval, incluso. Mi má, ya lo teña na gloria. Pois díxonos, mandounos esta noticia. Superman estuvo en Galicia mercando vacas. E dicíanos, el primeiro Beckham é agora Henry Cavill, quere o carné de gallego. Ostra! Ten razón, porque outra chicorita mandounos un vídeo de Beckham facendo pancakes, alias filloas. Oh! Fixo unha pota de filloas. Entón, Beckham está Beckham facendo filloas. Está Superman vindo a Lugo a comprar vacas. Está Lenny Kravitz falando en galego. Queren todos os cachondos ser gallegos, ao mellor. E por qué? Home, porque haberá algo que che guste máis así no mundo que un tipo que che diga vente para cá. Xa, me cago en Dios. Eso dixo Ricky Martin. Vente para cá, vente para cá. E non creo que gallego. Outro que quere ser gallego. Outro que quere ser gallego. Que él decía vente empacar, pero non lle entenderon. E decía vente para cá. Pero era todo un desacuerdo, de que veníamos cachondos para Galicia, porque nós en Galicia xa temos cachondos. Temos a... Tiriri, tiriri. Sí, a ver si... Ok. Hai xente en Galicia moi guapa. Oche, digo. Non homes. Oche, digo cousa. Hai guapos, pero non gallegos. Porque están É verdad que estamos en falta de cachondos. Estamos en falta de cachondos. Estará a Rueda pendiente de traer cachondos? Unha subvención europea. Eu vino que foi a Uruguai a dicirlle aos uruguayos Galicia está moi ben inmigrade para Galicia. A ver se fixo o mismo pola casa dos cachondos. Cos guapos? Unha subvención europea que viñaron todos os guapos para aquí. Eu estou a favor, A mí pareceme perfecto. Moi ben, vai nisto. Ostra, é onde se xunta... Terá que haber un sitio onde xuntarse os guapos. No, hai que esparcilos. Era bonito que estiveran todos xuntos. Creo que van poñer un por provincia. Van poñer a Beckham, van dar a Coruña. A Coruña? Van modernito. Beckham... Beckham xa vai para Lugo. Pero escoita... Non foi comprar vacas, foi mirar terrenos para facer unha casa. A Lenny Kravitz danlle Pontevedra. Hostia, falta-nos Ourense. Están buscando un que queira ir para Ourense. Pero hai, non sei. Sí, pero quen cachondo crees que debería ir para Ourense? Que non sea gallego. Claro, de eso trata todo o que le vamos falando media hora. Martiño Rivas. Hai que buscar un cachondo guapo para Ourense. Hai que buscar un cachondo guapo para Ourense para darlle a provincia de Ourense. E quen lle podemos dar? En Ourense, Maluma. En Ourense hai veranos calurosos, chupeteo de tarde e malas comunicacións. Maluma comunícase fatal. Pois Maluma para Ourense. Maluma para Ourense. Hai que aprender 4 palabras aí en gallego, eu que sei. Non fai falta, Poume outra. O que ten que aprender é apartar os peliqueiros. Sí, pero Maluma, tío, que tens que aprender é dicir, poume outra. Esta ronda pago eu. Se aprendes a ronda pago eu, a de poume outra non lle fai falta. Tamén é verdade. Xa apañen os outros. E que máis outra palabra pode aprender? Con eso vai a outro lado. Para saludar, para despedirse. Precioso, para empezar unha pelea, para acabala. É verdad. É verdad. Pois, vale, precioso. Hai que falar con Maluma e xa temos Galicia repartida. Repartida en cachondos. Sí, señor. Outro éxito de todo mal. Tremenda. Moi ben. Pois isto era o que che quería falar en principio que a min me interesaba. Así que foi noticia, ao que recapitulemos, que Lenny Kravitz dou un concierto, que viría a ser como que... Pero... El grupo Limón tocó en Bombo y Morto. Ok, coleguitas. Que Henry Cavill comprou un cucho. Unha vaca. Bueno. Que é como se me dis que... Sempre me olvido que ti dis cucho... Vale, que non é cocho, que é cucho, Sí, vale? é un cucho. É un cucho. O sea, que é un actor que veu e comprou unha vaca. Coño, é como así quererlo. Se me dirás, é como se ven agora un actor que xa non me sale ningún nome. Un actor. Gallego. Gallego, Touriñán.
vai to Oriñán e compra un cucho. Perdón, que dixaches actor. E que separa o mundo por eso. E a outra xa non me acordo. E Beckham que fixo filloas. Bueno, non vou entrar aí. Panqueques, que son filloas Cantas gordas. veces teño ido eu coller e dicir, mamá, faime filloas. E ninguén non separou o mundo. Pero que son guapos, esa é a diferencia. Están os guapos querendo ser gallegos, vale? Sí, Punto. a tope. Quer dicir, jódete. Beckham a mí, Jódete, creo que jódete. isto xa o dixen, pero Beckham a mí recórdame a Apu no capítulo dos Simpson que trataba ben á muller e os outros se cabraban con ele e lle querían zoupar unhas hostias. Porque xa vi está a Victoria tratando moi ben e moi tal. É verdade. É un hijo de puta. Eu estou enfadada con Beckham, Joder, está enfadada con Beckham. Eu estou Si, enfadada es un con amor. Beckham. Eu estou enfadada con Beckham. Por qué? Porque non me contesta as mensaxes. Mandeille Tu estás sinvergüenza de... un mensaxe, por mensaxe directa de Instagram e non me contestou. Polo teu ou polo do todo? Polo meu. Non queres aproveitar os seguidores a ver se se cumplirían. Non, que igual contestaba por ti e habíame de joder máis. Pero, Dache unha mensaxe a David Beckham. bueno, mandeille un poema ao mellor. Un poema. Mandeille un poema a Un Beckham. poema a Beckham. Para qué? Cal era a tua finalidade? Que che viñera a fazer panqueques? Para que me contestara. Entablar unha amistad. E foi fixaxe, se queres facer máis panqueques deses, botarmos a mí no lombo, que co quente que estou tamén chufero. Non, queres saber o que lle puxen? Teño aquí anotado. Venga, a ver que lle fixaxe a Beckham. Mandaxe un mensaje directo a Beckham con la siguiente poema. Mandei un poema. Un poema. Mandeixe un poema a Beckham. Valo declamar ou valo decir sin máis? Se vou declamar, declarado da Hacienda. Declamar. Reclamar. Declamar. Que se chama así? Cando dis un poema, pero en vez de decir las rosas son rosas o tal, dis las rosas son rosas. Ai, como se fora un destes que levan Recitalo. como se fora un destes que levan pantalón corto da época medieval. Bueno, sí. Un trovador. Sí. Eu, se queres, proclamo. Fue proclama, Bueno, Beckham, este é o poema que che mandei e que non me contestastes. Teño que lelo, Beckham. Perdón, que non estou proclamando. Beckham. Oh, Beckham. De cara bien, de culo bien también. Me gusta mucho como eres, ben feito. No te conozco, pero si te conociera, te saltaban las plumas, pájaro. Beckham, oh Beckham. É poema polo Beckham, porque se non eran unhas frases aí mal xuntadas. Pero bicho que tuve a precaución de poñerlo en castelán, a ver se así... Ese foi o teu problema, o problema foi idiomático. Por qué? Beckham fala inglés. Inglés? E eu que te mandado en inglés. Eu dixen, bueno, me estuve aquí en España, malo, sei, mando un castelán, Tens ali. que mandar un inglés. Se yo mandas en inglés, É como sería este poema en inglés, a ver. Ai, ti te metes- Beckham... A ver, vou non facer en inglés. vas fazer en inglés. Porque eu teño conocimientos de inglés, Moi Teño avanzados. o B... Cal é o básico? B1. O básico é o hello. Pois o hello teño. Tes o hello. Beckham! Oh, Beckham. The face, okay. And the body, okay too. I like you very much. As you are. Well done. I don't know you, but if I know you, te saltaban las plumas, pájaro. Plumas complicados, por lo que sea. If I know you, you jump the bird, pájaro bird. Ah, Plumas complicados, non sei como é a pluma. eu tampouco. Pero fago así, con o plexo e xa está. Beckham, oh Beckham. Moi ben, Agora tampouco creo que che contaste. Pero ahora podemos etiquetar, o mellor. Sí, ahora isto mandamos. Isto levo yo a casa. Sí, tío. Deixo yo a Victoria. Se non está, deixo yo no buzón. Ai, bueno, vouche contar... Ti queres contar algo da tua vida, mellor? A mí non me interesa a miña vida. Pero a min tampouco, entón Non estamos... me interesa a mí, vai interesar os demais. Estamos de acordo aquí, entón. Vale, vouche comentar unha noticia que nos mandou outro chicorita dedicada a ti. A min. Sí, porque puñía aquí unha noticia que nos mandou o noso chicorita Omar Martínez. Ui! Que?
Omar Martínez, Omar M, si nos mandou Omar Montes. Será un pseudónimo? Sí. No, que eu non sabe o que é. Nin sabe escribir. E Omar Martínez foi o que se ve. Mandounos unha noticia que di: aos 105 anos, a virxe máis bella do mundo di que o sexo embellece. E dinos Omar, Telejaita vai non ser eterno. Omar Martínez, ademais de escribir, sabe ser un hijo de puta. Pois, efectivamente. Ninguén me bota a edad que teño. Gracias a non follar, non? Ves? Eu aquí non quero comentar nada, só me pillo gracia. Que vas comentarte? Que todos che botan 40 e pico. Pois nada, Pois está moi ben, sí. Ves? Por lo menos chega algo bo, que non morres. Ahora, faixe larguísimo. Sin follar. ai, bueno, pois gustame moito esta E noticia. unha señora de 105 anos ainda ten a cabeza en foder. Para non facelo, carallo. Non che vai a outra cousa. Vamos a facer un xogo. Veña. Un xogo que se me ocorreu. Venga. Super interesantísimo e genial. E ti tens que contestar a unha serie de preguntas. Vale? O Vale. xogo chámase Guatemala ou Guatemierda. Vale. Sabes estas veces que tes dúas opcións e ninguna é boa? Sí. Pois vouche poñer unha cousa que hai que facer e dúas opcións para con quen facela. E ti tens que elegir con quen a farías. Eso sabe cando me pasa, cando vas de cena e ao final estás tan empachado que dis ti, que pides para beber? Porque unha cerveza empáchache. Un viño xa o bebestes e xa estás hasta a corunilla del. Un gin tonic casi che fai vomitar. Entonces que tomas? Todo mal. Un gin tonic é un digestivo. Esa pregunta, eu non sei. A veces tes dudas tan básicas que... Si, home, pero é digestivo, pero é medio litro de bebida, de líquido, por riba de 7 kilos de comida Ti que mándale un comestes. gin tonic e empezas a peidos que che fai un hueco que bueno. Aí salen gases aí de cada 10 12 anos. Bueno, por eso que eu sou unha princesa, entonces. Ti a veces fanme recordar que habría que facer un curso, antes ibas a mili, ahora habría que facer un curso de vida moderna. Okay. Vida de trengle. Ajá. Sabes, desto, que chupitos son mellores, que tal? Xa, é verdad. Temos que andar con eso, xa tiña aí unha idea. Ao mellor a Deputación pode nos poñer un sueldo por facer nos ese cursillo nas escuelas. Sí. Igual que o que iba que chiva dicindo por aí que non te trojaras. A Deputación, se che quixera dar cartos, xe os tiña dado. Si, é verdad. Se non mordou por algo será. Vamos alá con Guatemala ou Guatemierda. Xa polo de Guatemala. Si, pilleino, gracias. Vale. Estás no traballo. Ai, xa mal. Empezas turno no Espera, traballo. la ve! Empezas turno no traballo e chega o teu compañeiro. Quen prefires que sexa? Froilán ou Victoria Federica? Hostia puta. Uf, a ver, razón a miña resposta, vale? Victoria Federica, eu creo que non lle vou entender cando fala, porque as pijas falan dunha forma tan tesa que non lle entendes cando falan. Ah, non? No. Por exemplo? Non sei, que tiene la cara así, non mueve así mucho la tal, entonces, pois que non entende moito cando fala. E Froilán iba a ter que facerlle eu todo o chollo, seguramente, pero ao mellor traía uns cubatas á noite. Ou que día a noite, día a 9:30 da mañá. Entonces, Froilán. Froilán, por fiestas. A mí sí, polo menos animará algo. Non, é mellor que sea un inútil, pero con alegría, que sea aí. Que un inútil, pero sin alegría. A pensei que a mellor, como Victoria, fuma pitillos. A mí o pastaría a fumar. Pero eu non fumo. A mí Pero non justo che salir a fumar. É verdade, porque se perde moito o tempo. Eu eso recomendo a todo o mundo. Vos cando chegedes a un traballo decide que fumades e que non fumedes, porque teñen máis tempo de descanso os fumadores que os que non. Eso está moi mal mirado. Eu teño unha cajetilla húmeda, pero teño... Eu vou cos que van fumar aunque non fume. Son unha fumadora pasiva. Sí, pero hai veces que vas nun grupo e non fuma ningún. Hai que ter os teus propios pitillos para rascar os huevos. Vale, quédame con Froilán. Froilán, sí? Sí. Vale. Vai este, Quedas pechada nun ascensor. Non vai por onde ti penso, non é para que aproveite o tempo. Quedas pechada nun ascensor. Sí. Terelu Campos ou Carmen Borrego? Isto que vai de escoller o irmán bo ou o irmán malo? Non sei. A ver, ostras,
teñen a pinta de cheirar os dous moitísimo a tabaco. Entón, quedan cerrados moito rato nun ascensor nun sitio tan pequeno, sabes? Porque, non sei, igual teñen halitosis. Entón, buah, chaval. Buah, pois voume quedar con Terelo. Con Terelo, porque Carmen Borrego anda con moito dramita. De, non sei que, mis dramas. E Terelo ainda lle manda de vez en cuando un gin tonic cando gana o Madrid, joder. E si un pouco de suerte ganou o Madrid ese día, está animada, alegría, sabes? Sí. Ten que ver suerte que ganara o Madrid ese día, pero era cada vez que gana o Madrid sale ali co seu gin tonic, en plan, ¡epa! Entón, bueno, Terelo. O sea, que dependes do Madrid para estar ben no ascensor. Sí. Eu pensei que ibas a dicir Carmen Borrego, porque Terelo ten pinta de ser unha repugnante de moitos collóns. Hostia, pero Carmen Borrego ten pinta de ser moi triste. Sí? É moi de... Prefieres triste, repugnante que triste? Sí. Polo menos a repugnante conteche movidas. E non sei que, e está enfadado, a mellor. E a xente enfadada dache moito conto. Ah. A xente triste dache tristeza. Moi ben. Deixo que non entendes o que é estar nun ascensor, pero... Vale. Non te copies, non te vas a copiar, Non estou copiando. Que ordenador é meu? Vale. Para ir de festival. Vale. A raíña Leticia ou Tamara Falcó? Hostia. Está moi fácil. Non sei. Está moi fácil. Razón a miña resposta. A ver, se vai o que queira, non hai puntos. Leticia. Porque se hai unha pelea, me cago en mete un puñetazo que te fende la cabeza de arriba a abajo. E ainda por arriba ten guardaespaldas, non se mete contigo ninguén. Seguro que hai algún guardaespaldas que dá ganas de chuparlle as asilas. Ti crees que eu por rei é su normal? Meto yo todos feos, Non creo, pero elixión ela. Pero ela ten uns brazos, me cago en tal, que dixe ponme aquí para ver o concierto, e colleche así, en riba do lombo, bajala todo, seguro, invítala. Si hai que, se non hai onde mexar, vacíacho o mexadeiro este portátil, collo e saco o tipo de dentro. Claro, vamos, mira, aí o ter vacío. Eso é a preciosidade. E Tamara Falcó, quero dicir, de toda a familia é peor. Nin anuncia os bombóns, nin canta, nin nada. Ela o máximo que fixo foi meterse nun convento. A verdade, fatal isto, non se metindo de ningún. Quero dicir, mesmo a min como persona que estuvo nun convento, joder. Pero non se viña mal, hombre. Aunque foran 15 minutos. Tiñeches... E aparte, a Tamara non vai a festivales. Porque ten moi malos recuerdos de cando Íñigo se morreu e lle comeu o intestino a unha chavala ali no medio dun festival. Festival caníbal, por que? Meteu a lengua que comeu... Presuntamente. Presuntamente non, que vea imágenes. Presuntamente. Ou imágenes e elas son, joder. Eso foi inteligencia artificial, cariño. Sí. Que che va a dicir? Tiñeches que haber mezclado. Tiñeches que poñer no ascensor Carmen Borrego ou Tamara Falcó. E aquí Leticia ou Terelo. A me ahora sí, ahora a posteriori... Festival daba xogo tamén. A ver, Terelo ou... Leticia. Hostia, aí sí que me jodes. Porque sí que teñen boa pinta de que lo pasas bien. Si teño que elegir entre Terelo... No, elige ti entre Terelo e Leticia. Home, ya sabes que Terelo me pone moi cachón. Pola idea de poder morrer con Terelo. Ai, bueno, pois xa está. E aparte Terelo ten mayordomo, para que volveña a buscar despois. Eso é verdad, eso din. Vale. Nunha churrascada. Vale. Para que estea de parrillero. Que este de parrillero. Kiko Rivera. Hostia. Ou Bertín Osborne. Buah, chaval. Mi madre, que Bertín Osborne de parrillero, seguro que é o típico cuñado que está ali, no, que está no que facer así. E ten que estar 5 minutos 37 segundos para que este perfecto e hai que botar a sal en vertical a 95 grados, non sei que. Buah, que Bertín ten pinta de ser pesadísimo. E Kiko Rivera dame unha pereza absoluta. Con Kiko Rivera a mellor xa nin comes. Non acho o cambio de todo. Eu quería chamarlle vago e ti quixeche chamarlle gordo. Bueno, a ti cada un que lle explica o que queira. Unha de dúas, ou deixa o chollo en medias e arranca porque se aburre, ou cambia de todo. Me cago en diola. Buah, pero que me dá tanta pereza Bertín. Ademais, Bertín igual che empreña. Por wifi, que este tipo ten máis fillos que a Dios. E nunca ten relación, non teño medo que verlo e que me empreñe. Kiko Rivera.
Kiko Rivera? Kiko Rivera. Porque polo menos atende aos fillos. Por lo menos bóteche, es una criminal carita buena pero mala. Por lo menos pongo o Spotify. Non lle pides que cante, claro. Tens que ir botar unha leira de patacas. Vale. Shakira ou Piqué? Piqué. Piqué. Ai, Dios mío. Vamos a ver. Estamos falando de botar unha leira de patacas, non? Sí. Vale. Non, pues ia botar outra cousa. Unha leira de patacas. Se fora repolo, pues claro, ya o tema completamente. Buah, chaval. A ver, vamos a ver. Shakira... sabe que ten Shakira? Shakira ten pinta de que envenena se ponche ela os rejos todos. Dixe, acordaste que tiña que picar non sei que, e fai ela todos os rejos na leira xa. Entón, se lle metes así a leña suficiente, eu creo que a tipa se pon así tal, envenenadora, e fai ela todo o chollo. Ajá. Piqué ten pinta de ser un inútil soberano. Ten pinta que lle dir collo o sacho e collo pola parte de diante e fai o rejo ocupado, sabes? O sea, co mango. Entón, voume quedar con Shakira. Shakira. Con Shakira, porque ademais co movimento de cadera, ao mellor, sabes, ataslle ainda un arado, co movimento de cadera vai facendo un burato, ao mellor incluso. Non moi reto, pero... Pero bueno, pero vai, Bueno, troca. Moi bien. Vai facendo así o rejo de patacas en zigzag, troca. Maravilla. Vai, precioso. Shakira, entón. Shakira. Perfecto. Con quen comprarías un cucho a medias? Íñigo Nieva Hostia, ou Anabel Pantoja? me cago na puta. Un cucho a medias. Un becerro. Pues sí. Hostia, Anabel Pantoja ten pinta. É que son os dous igual de... Eu que pensei cando... Son os dous igual de traballadores. Eu que pensei cando dixen isto, dixen Anabel Pantoja igual non cho paja, e Íñigo Nieva igual cho fode. E prefiero quedar sin os cartos. No, perdón. Ostras. Mima. É difícil esta, Buah, é que Anabel Pantoja igual molaba pa Canarias ou algo así, que ela sempre cando ten un problema marcha ou pa Canarias ou pa Sevilla ou pa Madrid, é que vai andar un cucho en avión. E canto vale un pasaporte pa un cucho? E Íñigo Nieva ten pinta de que se desentende da muller non se vai desentender do cucho. E queda pa min, que é o que quero quedar con el. Entón, con Íñigo Nieva. Con Íñigo Nieva. Porque se desentende de todo. E ao mellor ratear o cucho. Moi ben. Aí está. Bien Ese é o meu pensado. razonamiento. Xa estamos acabando, quedan dúas, Estas son bastante fáciles. Pajo xa seu a ti? No, para montar nos coches de choque. Me cago. Con quen montarías nos coches de choque? Ti des tú controlas, que eres Lady Pascua. A mi Lady Pascua. Lady Pascua, perdón. Vale, eu non teño Non tes a... FP de padrón. Para montar nos coches de choque, Isabel Pantoja ou Rosa Benito? Me cago en tal. É que Rosa Benito... Eu non sei se saberá conducir. Son os coches de choque, hai que chocar. Xa, pero igual se lle vai dar mal. Rosa Benito... que se menese conmigo e dite arrastro. É que a mi Rosa Benito méteme medo. Mira que Pantoja acojona a xente, pero a mi Rosa Benito, mira que cando se separou, prendeulle lume ao seu anillo en Sálvame en directo. Que non prende nada ben. Pois ali prendeu. Que dixo, voulle prender lume a isto que non arde e non podo vender ao acabar e facemos o peripé, pero non. Pois ali ardeu. Pero Isabel Pantoja... Ostras. Non me gusta, non podo dar na casa. Non, tens que elegir, tens que montar con alguén no coche de choque. Pois mira, vou coller a Pantoja que polo menos botame unha canción. Teño radio. Rosa Benito tamén cantou, non? Cantaba a filla, Chayo Moedano. Ela cantou unha canción unha vez, creo. Non, que Bueno, Isabel Pantoja, que me bota aí un marinero de luces, cando se encenden as luces, o tiriri, no marinero de luces, no cruzou a bahía. E aparte xa me fixo un churrasco Kiko. E xa temos conversación. Ai, non, que non se levan. Pero para rajarse. Veña, vamos co última. Pa que che toquen no autobús a Ourense. Puxen a Ourense porque tardas bastante en chegar. Tardo bastante. O sea, vai ser un par de horas de lado no autobús. Vale. Risto Mejide Ostras, ou María Pombo? me cago na cuna. É que Risto Mejide botas a min. Bueno, non, que xa son vello. Non, xa non llevades. Xa vou vella. Xa lles caducaches. Ostras, xa me jade tamén.
Claro, dicirlle que non a él, non ele a min. Pero María Pombo, Dios mío. Igual me fai facer unha foto ao meu outfit. E os meus outfits non son para facerlle fotos, que están desteñidos de lejía. Ai, Dios mío. Buf. E Risto Mejide igual me fai unha entrevista, un Chester ou algo. Buf, que difícil. Uf. É que esta está me doendo, Normal que non é de verdade, que non están na liña para montar no autobús e están os dous ali sentados. Boa, un pouco... Vou dicir María Pombo. Un pouco de suerte mai mirando o teléfono e non me fala. Risto Mejide, non sei se será... Risto Mejide é destes que non mira o teléfono porque se marea. Pois claro. Entón vou-me quedar con María Pombo. Con María Pombo? Sí, con un pouco de suerte é tan borde que me ignora. Ojalá tuveras esa suerte. O sea, claro. Pois nada, hasta aquí Guatemala ou Guatepeor. Podedes xogar vos tamén. Sí, poñedernos ao... Podedes poñer o bracket, non? Poñer os inputs. Ai, pensei que ides poñer brackets. Ahora falei en nos inglés. dentes. Bueno, eso, que podedes poñer as cousas que hai que elegir e a quen elegiríades vos. E entre todos os que participedes nesto, ides levar un fortísimo abrazo. Que lle vou dar eu personalmente. Moi ben. Bueno, vamos con algunhas consultas que nos quedaron pendentes e que a xente nos sigue mandando. Temos unha chea delas, eu xa non sei cal imos coller. E esa xente toda que non lle contestamos as consultas, Sí. que fai que a súa vida mentres? Joder, pois non Ao sei. mellor contestamos unha consulta que nos mandan despois. Tarde! Xa fixo o contrario. A primeira pregunta que nos manda Sara Camaño: sardiña ou xurelo? Ostras. Sardiña ou xurelo? Isto será unha pregunta así misteriosa, erótica, con enclave. En plan, sardiña ou xurelo? Ah, pois eu vou dicir sardiña porque é máis. Isto xa era erótico e xa me dá, non sei que me... Non sona a carne pescado. Ah, sí, un Sardiña erótico. ou xurelo? Sara Camaño está aí, en plan... Metendo fichas a ver quen cae. Ou é que o mellor queres saber que comprar, se sardiñas ou xurelos. Aparte puxo o emoji de pensar. De pensar, Estou-me-la metendo. ou xurelo. Xurelo, eu a verdad, a mí como palabra, justo me moito a palabra xurelo. Chamaría a xente xurelo. Xureliño, que? Como Non palabra, sei se en tu puta vida. como xurelo sí que me gusta a palabra xurelo. Pero ti quedaste con sardiña. Eu sardiña Pois é eu máis xurelo. cantidad. Eu sempre que Eu xurelo, fai mejor. Xurelo. Eu, cando é máis cantidad, sempre elijo máis cantidad. Dime, Scarlett Johansson ou Romay? Romay, que máis cantidad. Pois xa queda contestado. A siguiente pregunta que nos manda Hugo. Hai que dicirle o nombre. O meu can mételle fichas ao gato do veciño. O meu can mete... É como lle meterá fichas o can ao gato? Por la ragañeta do... Pois, porque vai así ao lado. Un can, cando se pon un torrón, notase. Mándalle fueguitos ao Instagram. O can é como un chaval de 15 anos. Notase cando lle gusta alguén. Sí, diste Sí. que... ponse colorado cando ve. Para! Hombre, Diste que o can está así de semilla ao dono. Para. déixame. Sei como se chama. Ou levaralle palitos ali á porta do gato. En plan, Tamén. e piñas. Eu tiña un can que collía as piñas todas do monte, traías para a casa. Ao mellor este can vai ao monte e lavalle piñas ao gato. Aquí prendía a cociña de ferro o can. Pois eu creo que non te podes meter no amor interracial. Ai, men, este amor sí que non me gusta. É un amor interracial. Que pasa? Eu por isto son moi cristiano. Que se é pesado, teño que tens que cortalo. Entendes? Literal. Hai que castralo e co can este tranquilo. Non? E unha preocupación menos. O que ten que estar... Ah, pero espera, que di, o can mételle fichas ao gato. Ni siquiera unha gata. O sea, é interracial e homosexual. Hai de todo aquí. Pois aquí o que hai que fazer é cortar polo sano e capar. Porque nós vemos moitas películas e despois dicimos, ai, sale un gato can. Non, non sale un gato can. No, No. no. Que triste. E pobre gato aí, home, se o can é un Yorkshire, ainda bueno, pero se o can é un pastor alemán, pobre bicho. El amor todo lo puede. Que di a Biblia. Home, pois... Home, que tamén cortar os collóns a alguén por meter unhas fichas a que non debe. Buf, non daban feito escapadores,
E xa estaba sin eles o primerito. Esa é a miña solución, lo siento. Iba a dicir compre, que feo, que feo. Vai e adopta unha cadela. Ou un can, xa o que lle gustan os cans. Claro, e vai... Pero ten que ser con sentido. Trai un amiguito que se faga... Leva ao parque, que hai outros cans, e que elija outro, e que estea co can, que se desfogue. É que deixa o gato tranquilo. Un forrincholo gostaría todo o mundo. Si, home, pero despois si hai cansiños pequenos, hai que facer cargo, non vale isto de coller e arrancar. Que fan moitos cans por aí adiante. E despois chegan a cadelas preñadas á casa e o can, ai, de cada can, ai, colocado o pelirrojo do veciño que ten o can pelirrojo. Non saben que hai cans así pelirrojos. Pois o can se vai cargo. Pero porque conozco son todas personas. Non, tamén hai gatos así na calle. E xa lle chaman os caras e no argot canino dixe fixeronlle un bertín. Entón hai que facer cargo. Sí. Pero iso, leva o teu can a desfogarse. Non a putas, pero leva por aí. Dinos, Óscar, cal é o menú de patrón galego total? Uau! Está moi difícil. Todo! De patrón, De patrón. De patrón. Sí. Todo. Todo. Como todo. Todo, que empezar a comer non para hasta o día siguiente. A ver, un menú... Claro, un menú, pero... Quere que lle dejamos almorzo, comida e cena? No, menú é... Sentouse a xantar Don Antonio. Vale. Que se lle pongan Don Antonio? Que se lle pon? Primeiro, isto é infalible. Pan. Hostia, pan. Ten que empezar con pan. Pan. Ainda que dixas ti, hai pizza. Pan. Pan. Ainda que dixas, de segundo hai pan. Pan. Quero dicir, iso é inamovible. Hai espaguetis, pan. Pan. Bueno, os espaguetis sempre como con pan. É que ti eres un pouco patrón. Que si non. É que ti eres patrón. Comer os espaguetis sin pan, a mí parece de género poco, pero bueno, alá cada un. Como mollas? Pan. Primeiro, pan. Basuco de viño. Un viño. Basuco de viño. Pequeno. No. Vaso de nucilla. No. Hai uns vasos, os patróns hai uns vasos especiales de cristal. Como son? Más pequenos do normal. E na casa, para comer, ese basuco de viño. Ese sabe non moi pouca xente, porque son artes oscuras que teñen os patróns que non lle contan a ninguén, De feito, non sei nin onde se comprarán. Eu creo que van a Portugal a tiendas nas que hai que petar na porta. Pero serán vasos ou serán... É dicir, algo que contraseña. Non serán botes reciclados? No. É vaso? Pero que te pensas que son os patróns? Un bar de Santiago, na zona media? Que pan cubatas en botes de lentellas? Sí, no. El patrón ten un vaso especial que só saben eles onde se compra. Non hai. Ti vas agora ao piso de arriba do Corte Inglés que teñen de hogar. O vaso Ikea e non hai, é un vaso máis pequeno que un vaso. Vale. E é un basuco de viño. Pode ser como... pan. Pode ser o mismo vaso que se usa no corto de caña. No, menos. No, é un vaso de basuco de viño. Basuco de viño? Vale, basuco de viño e pan. É pan. Iso é... En principio con eso xa come. La base. Xa podería comer, pero non vai parar aí. A ver, tamén depende moito se estás solo ou acompañado. Se estás solo, ao mellor arrimalle unha lata de sardiñas e arreando, E funcionando. É a funcionar. Pero, por desgracia, vivimos neste país que vivimos. Que as cosas boas e que as cosas malas hai que dicirlo todo. E o patrón galego, o patrón, vai dicirlo de e que vas comer? O que me poña a patrona. E seguramente veñan os fillos, os ratos, e entón hai máis comida. Vale, que se lle pan ao patrón? Viño, pan... E eu creo que o que buscaba este señor a comida, por excelencia, é un bocal. Caldo? Sí. De primeiro. Para botar o pan, e botando o pan dentro. Cocido, ao mellor, un cocido. No, caldo. Pero como se vai comer un patrón como vai comer con un caldo nomais? Estamos loucos. Un patrón non come só algún caldo. Xa non digo, patacas fritas. E diste, patacas fritas. Si é o que acabo de decir, para que queres saber? No, eu que te digo é se despois hai un cocido ou algo. Sí, pero primeiro unha taza de caldo. Para que haxa taza. Con unto que di miña abuela. Home! Ten que ter unto. Si non é Se caldo. non ten unto, miña abuela. E por motarlle o pan aí. E comer, primeiro, sí, un de culler. Culler? Un caldo para ter algo de culler. O patrón gustalle ver tenedor, culler e cucherita de café. E coitelo. Aí di, lo vamos a pasar.
Moi ben. E despois de segundo, carne ao caldeiro. Falache ben. Carne ao caldeiro. Que é esa carne que diste, carne ao caldeiro. Que é carne ao caldeiro? Todo. Que é carne ao caldeiro? Calquera carne estofada. Claro, e comemos carne ao caldeiro. Vale. Quen ten un caldeiro ahora mesmo para fazer carne? Vale. E vale, eu estou de acordo. E ahora de postre que lle mandas? Home, de postre, por supuesto, nada de paxaradas. Nada de blunis, porquerías desas. Non, eso estamos de acuerdo. Ten que sacar a patrona un biscoito. De que é ti? De que é? De biscoito. De biscoito. Sabor biscoito. De biscoito. De ovos que sobraron, que puxeron a galiña 20 ovos, que puxeron biscoito. Bueno, de 20. Biscoito. De canto faz? Do que poñen a galiña. Vale, contéstame esta pregunta. Onde molla o patrón o biscoito? Hombre. Onde molla? Donde? No viño. Ah, sí. Por supuesto. Sí. Por supuesto. Ostras, non sabía esa mecánica. Por supuesto. Esa mecánica. Si é tinto. Hostia! Había dúda de que vai a beber blanco, lo. Sí. Non, coño. O basuco de viño na bulla de blanco, sempre. De catalán. Aquí me planto. Que che fura o estómago. Aquí me planto, non, é tinto. O blanco. É tinto, é toda... Vale, hecho buscar a que hora... Hostia, no, aquí cocina xente, mira, estou de acordo contigo, falache como un santo. Pero é viño tinto de toda a vida, joder. Ai, unha xerriña de viño blanco, No. un basuco de viño blanco... Bueno, Como estás? Xa falaremos. Vou xe traer unha vez, a ver se atopo que antes de Viño traime o que queiras. No, Pero os patróns beben tinto. Este non vai a gustar, este non che vai a gustar. Bueno, pois pues, da igual. E Vale. Un bo biscoito. Sí. Indudablemente hai que tomar café. Isto é unha cousa que a xente non sabe, pero en Galicia falase moito do alcohol e de tal. Pero aos vellos, se non tomas alcohol, sudarías a gaita. Ahora, como non bebas café, torcen o peteiro. Vou te digo cousa, está vendo unha evolución ao patrón que bebe manzanilla. Isto está pasando, é a nova Galicia que nos trouxe Feijóo. Porque lle quita o médico. Pero el por el, o patrón xe ti di, non bebo. Non tomo café. Por que non tomas café? Tomar café é o mellor que hai. Tomar café con el non toma café. O patrón lle gusta café. E aí no café? Mollo biscoito. Chaparrón de caña. Hombre, hai que botar un herbo a Un que sea un café con caña. Un Ou deste, caña con sempre café. é moi Seguramente importante, sea caña con moi café. importante que vas á casa dun patrón, vai enche o café, colle a botella, na súa casa, a súa botella, e fai así, e di, ai, non ten difusor. E é como, e non sabías, amigo. Fai a mano, ai, non ten difusor. Bueno, eu non ten difusor, eu non ten difusor. E pois 5 cullares de azúcar. Oh, por supuesto. Por supuesto. Blanco non andar con mierdas de azúcar moreno, nin sacarino, nin mierda. É que eso, xa non sei de onde saleu. Azúcar moreno. En principio sería eso, Un señor que dicía, eu moreno non quero ningún azúcar. Porque estaba lle preguntando pola inmigración. Quero andar. No. Bueno. É que de hecho un menú tipito, non? Tipito. Creo eu. Non, moi ben. Eu disclaimer aquí no do tipo do viño, pero o resto, chapó. Ou ao mellor pode tomar dos dous. Pero, ben, depende. É que ademais estás dicindo se hai caldeirada, a caldeirada vai con viño tinto. A carne vai con tinto. Eu Sécame jodedos. non podo... Bueno, isto queda en mans Levo as mans atadas. dos nosos televidentes. Vale, vou te fazer a última pregunta de que estás moi espléndido neste tema. Ti és o experto, Telejaita, Mr. Telejaita. De que estou vendo isto xa contestei. Típica Galicia. Aquí fala a voz de Galicia. A voz nun periódico, a voz de Original One. Si falaré unha voz de Galicia. Entón, esta pregunta vai para ti porque estas cousas é o teu tema, é o teu mundo. Adelante, eu se me falan de cachondos contesto eu, pero este tema é o teu. Dinos aquí, Laura Xiada, panceta e churrasco. É difícil. Ser a voz de Andalucía é moi fácil. Porque ti en Andalucía dis el vino fino é el vino, sí. E cada un colle os seus tarecos e vai para casa. Que pasa? Que en Galicia as respostas non son tan sencillas. No. A panceta é churrasco. Si non.
Si no. Si no. Por Pero ti que? quero solver Rivero. Por que? Por que? Porque a panceta entra nas churrascadas, faise á brasa, chega alguén a comela? Non. A panceta, como xa dixen en outros anteriores vídeos, é un corte especial que compra o parrillero del Estrangis, sin que ninguén o sepa, para botar el na brasa e facer así, facer un par de bocadillos e comer el, mal, o seu partener, que el carreta todo. Sí. E despois non se sabe se hai, ninguén sabe desa panceta. Ajá. Entonces, é churrasco? Si, mana. Porque comese nas churrascadas? Si, mai, non. Faise nas churrascadas? Si, mai, non. Porque fainas, pero un señor peil. Pero non é churrasco. Por qué? Porque churrasco é... É o criollo? Oso... O criollo é churrasco? Non, é criollo. É chourizo. É outra movida. O churrasco, para min, lo siento, e falo a persona que non come churrasco, pero churrasco é oso, dos dedos e traca, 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 traca. Por exemplo, o viño é churrasco? Para min, non. Hostia, e se non hai viño hai churrascada. É que, claro que falamos dunhas cousas. A grella é churrasco? Non. E se non hai grella, hai churrasco. Bueno, aí falastes ben. Eu xa che digo que en Galicia as cousas son moi complicadas. Ojalá ser de outros países máis simples nas que lle podías dicir isto é así, isto é así, isto é andando. Antes, por exemplo, o patrón toma viño tinto e viño blanco. Isto en Asturias non lle pasa. É verdade. Bebemos leite, bueno, pues é pouca valencia. Pero aquí temos unha idiosincrasia, uns recovecos. As carreteras de Castilla son retas, as de Galicia están cheas de curvas. Por que? Porque o gallego é distinto e diferente. Dios, fales moi ben. Vanche, é que tens que presentar a selección. Non, eu quero é unha medalla de Castelao Unha medalla de Castelao? e pacas. Queres que che Porque encarren dan canda... cartos con a medalla de Castelao. Ai, eu creo que non, non cartos. Esta, a mí tampouco é Eu se queres douche cun pau na cabeza e enterro chando Rosalía. No panteón dos eruditos. Se che fai ilusión. Sí. Se é a tua ilusión. É o máximo que Eu podo... estaba falando de ganar a medalla de Castelao e ti tentarme con pau na cabeza. Coño, porque é outro mérito que che dan. Mira unha cousa, ahora que estabas falando de Asturias e tal, sabes que ti dicías, que pasa en Cantabria que non sabemos nada de Cantabria? Pasou. Pasou algo en Cantabria. Pasou. Que o rei denunciou a Revilla. Que me dices? Só dos chourizos? O das anchoas. Ah, a Revilla rompe collón. Que eu non teño nada para que me faraza a falar e non paro. Claro, e ora estaba o tipo tranquilo na casa, e ora o rei emérito armou esta, e ora o tipo todas as televisións outra vez. O rei emérito, a mellor, cousa miña, a mí está aburrido. Non, a mellor... Mira, tío, que se estaba cocendo en A Cantabria. mellor o tipo de... O rei dixeronlle, vas ir para Abu Dhabi. E dixo, dos meus puticos favoritos. E me levou un carallazo como... Non digas eso, que che vai denunciar. Ah, perdón. Ten escuchas en Ajá. todos lados, vendo o que se ti del, e vai denunciar. Sí, pero isto, como ben sabes, temos un poder, os gallegos temos un poder. Somos como os indios a Paraguay. Falamos en clave e non nos entenden. Por eso a mí me gusta que cada vez quedamos menos falando en gallego. Mellor. Sea máis divertido. Bueno, deixámoslo aquí. Volveron a quedar moitas consultas. Si te crees que Ana Rosa Quintana está rascando o ollo de vida, o violador del portal e está rascando o ollo. No, bueno, que eu por min deixámoslo aquí por hoxe, bastante foi. Hai que quedar máis pronto para facer outro. Ahora imos quedar máis pronto, máis a miúdo para facer máis veces o programa. Aínda quedaron máis consultas sin resolver, pero resolverémolas, teño aquí jardadas. Vamos a resolver, se tedes máis, vais ir mandando. Que isto vais a resolver? Que pasa? Non me dejades. Aquí había unha consulta e desvirou o entroido. O entroido pasou. Quero dicir, teñen que ser preguntas a largo plazo. Caso me pa a semana. No, que... Si é para eso, chamar por teléfono. Exacto. Mensaje privado, correo electrónico, aí estamos a mí máis pendientes ahora para resolver aquí no programa. Entonces, bueno, ten que pero ser mandade máis. Un poquito a largo plazo, podedes mandar. Exacto. Mandade máis que nós contestamos
poquito a pouco. E nada, deixámoslo aquí, non? Foi bonito esta volta. E como diría unha pensadora latina, que el ritmo non pare. A min tamén me gusta a de arrasando por la vida. Sabes o meme este de Talía, te estoy fallando. La vida está arrasando conmigo. Pois esa son eu, sí. Bueno, imos. Que estou pensando en mala despedida. Por mí xa estaría. Vémonos cando sexa. Chausillis. Non, verdade? Non, eu sempre dixía a semana que ven, pero ímonos ver a semana que ven. Eu que sei.